El río Navia, con nombre de diosa prerromana, vertebra el occidente de Asturias de sur a norte. Bebe nas fontes del Pico do Cebreiro, na vecía provincia de Lugo, e regala el seu caudal al mar Cantábrico, formando a ría de Navia. Este periplo, por a ruta del kilovatio, nos lleva desde Boal a Grandes de Salime, atravesando tamén os concellos de Llano e Pezós. Pero este viaxe é tamén un viaxe en el tempo a un mundo que foi e que non volverá a ser nunca máis. As paredes das casas deshabitadas de Argul son el testimonio apenas vivo dun pasado que nunca volverá. Esas pedras esconden historias que nunca se contarán. Pero parte desas historias del noso pasado las atoparemos contadas por os cerca de 20.000 obxetos catalogados e expostos con rigor científico nel Museo Etnográfico de Grandes de Salime. Visita obligada para os que fomos testigos daquel tempo pasado e tamén para as novas xeneracións que poden aprender leccións inesquecibles das formas de vida dos seus ancestros. Pepe, el ferreiro de Grandas, foi un visionario que tuvo a intelixencia de percibir que aquel mundo, el seu mundo, tía os días contados. Pero tamén tuvo a determinación e el coraxe de fer realidad el seu sueño de que aquel mundo seguise vivo nese templo que el creou e que entre todos temos que saber apreciar, conservar e difundir al mundo entero. Esos miles de variopintos obxetos da vida cotidiana dos nosos antepasados son el resumen dun saber milenario. Convén aprender a escuitar lo que esas ferramentas nos cuentan, porque detrás dellas atoparemos el talento e el esfuerzo de xeneracións de personas as que tanto debemos e que tan pouco valoramos. Ben merecen un humilde homenaxe neste santuario da nosa historia.